Excuse me, I was looking for a place called Mosteiro in Maze. Do you know any place called Mosteiro? Mosteiro. Excuse que? Cada día ven xente máis rara falando por aquí. Conoce Mosteiro? Si, xa entendín. Usted o que está buscando é a capital de Maze, o Mosteiro. Espere, que eu lle ensino. Mire, voulle enseñar este noso Maze, que é un lugar ben fermoso. Fermoso? Sí, fermoso. Hai moito que ver ali. O Camiño de Santiago, o Mosteiro da Armenteira, os petroglifos, a Ruta da Pedra da Auga. Incluso, din que un día claro pode ver o presidente correndo por ali. O sea que imagínese. Petroglifos? Ah, I know, for drink water. Que di de water? Nin water, nin pedras, nin nada. Nada. Debuxos e pedras dos nosos antepasados. Pasados? I don't understand. No entiendo. Sí, home. Explícolle ben aquí. Mire. Bueno, en Ero hai que dividir como dúas partes. Unha, a verdadeira, a tradición, o que está documentado, e outro un pouco a lenda. Que Ero existiu é un dato que está documentado perfectamente. Foi un home que no século XII era un dos lugartenentes do exército de Alfonso VII. Ele e a muller pedironlle durante moito tempo a Virxen que lle dera fillos e resulta que non tiñan fillos. Entón o que el foi é que por unha, tanto el como a muller tiveron unhas visións en las que a Virxen dicía que fixeran un mosteiro con o nome dela, non? Entón, o que fixeron foi ni máis ni menos que pedirlle ao rei permiso para quedar nas súas posesións de Armenteira e convertiron o seu pazo en un mosteiro. Entón, desde 1100 e pico está perfectamente documentado verdadeiramente. Que pasou? Que Ero se retirou a ese mosteiro, a muller se retirou a outro, que está separado como 300 metros, e entón o que fixeron foi ni máis ni menos que el lle pedía a Virxen constantemente que lle deixara ver o ceo antes de morrer. Entón o que pasou simplemente foi que un día, un pouco antes de santar, el saliu un pouco a reflexionar sobre as cousas del no xardín do mosteiro e púxose a cantar un paxariño nun árbore ali, e resulta que quedou dormido. Cando desperta, el pensou, dice, caramba, xa pasou como media hora, teño que ir, deben estar agardando por mí para santar. E cando chegou ao porto do mosteiro, pois resulta que douse de conta que aquela non era só a porta. E dice, como me quebran isto, que pasou aquí? Chamou, e saleu un frade e dixo, vostede que dice, eu son o porto aquí, pois eu son o abade do mosteiro. Como así? Entón, vieron todos e tal, e el, pois, contou a historia e dice, pois foron a ver os papeles, os documentos, e dice, pois isto pasou casi hai 300 anos. Entón, según parece, el sigou vivindo ali uns cantos anos desde que morreu. Entón, todo isto está recollida nas cantigas de Santa María de Fonte Gonzalo. E hai dúas cantigas sobre a Armenteira. A cantiga 22, que é sobre a Armenteira como territorio, e a cantiga máis importante, que é a cantiga 103, que é que nos di precisamente esta visión, que de a Virxe sirva ben, ao París irá tamén. Como Santa María fese estar o monge 300 anos ao canto da pasarina, porque lle pedía que lle mostrase cual era o ben que había nos que eran en paraíso. Que na Virgen ben servirá, a paraíso irá.
Mosteiro de Armenteira, como gran monumento que hai que poñerse para entendelo naquel tempo. Xa é un mosteiro que tardou 100 e pico de anos en facerse. Os estilos arquitectónicos foron cambiando. É dicir, cando se comenzou a obra, empezaba o románico, logo despois no 13 empezou o gótico, e hai restos góticos, logo despois foise reformando, os monxes según tiñen diñeiro, pois foi reformando, foron ampliando, foron construindo cosas novas, por tanto hai tamén restos tamén do Renacemento e mesmo do Barroco. E hai tamén restos árabes tamén. A porta principal é toda árabe. Es un mosteiro cisterciense. Entonces, os mosteiros cistercienses son mosteiros que teñen unha grandiosidade, pero son bastante sencillos. Que destacamos? Destacamos os grandes contrafortes que tiene, destacamos o rosetón, o sea, a fachada principal co rosetón, a porta principal ten 6 columnas precisamente de cada lado que son únicas en Galicia. Ten na parte posterior, cara ao monte, ten o ábside, que é unha preciosidade, un ábside que se ve que está feito en varios períodos de tempo. E logo a gran chimenea, que moitos non se cuenta, a gran chimenea que é moi importante. Hai que en Galicia moitas casas grandes se sabe súa riqueza por el tamaño da súa chimenea. Entonces, y después no interior, pues tiene las bóvedas, es un mosteiro que está dividido en tres naves. Ten al principio, vese que ten moitas pedras, moitas losas que son sepultura de xente que se enterraba en Salí, se enterraba antes sempre debaixo do coro. É dicir, ten lóxicamente a figura, a imaxen de Ero na parte esquerda do altar maior. Logo, depois, no altar maior ten enterramentos de nobles, por exemplo, de la casa de Sotomayor, porque tiña o privilexio de enterrarse ali. En fin, que é un monumento para ver durante bastante tempo. Ti de quen versendo? De Carmucha? O fillo que lle marchou po estranxeiro? Xa se che olvidou falar o gallego ou que? Si, o gallego. É un idioma moi bonito. E logo ti que faz aquí? Vayan eu aquí. Si, ti. Guai aquí. Pero ti que buscas no mosteiro? I'm looking for TPA in Mosteiro Maze. Yes. Es
escola? Ti queres ir á escola do Mosteiro. Se tu hubieras dito antes, xa estaríamos ali. Espera que chama que nos veñan recoller. A bus car, could you call a taxi? Ah, taxi, sí, home, espera que te chamo un. Hola, buenos días, falo con taxi 24 horas. Pásame con Luis. Luis, mira, teño un viaxe para ti. Vente a buscar aquí a un irlandés. Te lo que levar a CPI Mosteiro Maze. Vale, muy bien, vale. Sí, vale. Ven ahora. Ella te leva él. Acabáis de llegar, so welcome to Maze. En breve grandes landscapes veréis. Cógeme la mano y saltemos a volar. Va a ser espectacular. Os enseñaré todas nuestras maravillas. Cogeremos un ala delta para visitar capillas y algún castro celta, también verás sanguero. Tú escucha la historia y no le pongas pero. Escuchando el canto de un pájaro, 200 años le duró la siesta al caer como un aro. Tenía un buen canto de orquesta y así se creó a lenda de Armenteira. Todo lleno de vidas encantadas, duro me cayó la santa compañía. Sapos y coluchas, ardentes quemadas, ven con nos de carallada. Galway friend, Galway friend. Calidad y cantidad, nuestros platos has de probar. Solo dirás vaya barbaridad y quedarás a fartar. Pregunta si procede de la tierra o mar. Marisco, carne, menudo manjar, cocido, tortilla, empanada de zamburiñas. La comida gallega sabes no te hará dudar. Un poco de vino para acompañar. Elige tinto, albariño si quieres probar. Cruceros, correos, paz y mucho más. Vivirás un viaje muy peculiar. El buen rollo es nuestra identidad. Esto no lo olvidarás. Galway friend, mama, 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 mama. Galway friend, mama, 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 mama. Galway friend, mama, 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 mama. Galway friend. Cuando vengas al CPI Mosteiro verás que tenemos algo muy especial. Quedarás flipado con el alumnado, ya que nunca os dejaremos de lado. Hay juegos para quitar el estrés, recreos con fútbol, ajedrez, ping pong y radio maze. Y aunque clases tenemos muchas más de 10, esperemos que todos lo disfrutéis. Acabáis de llegar, so welcome to Maze. En breves grandes landscapes veréis. Cógeme la mano y saltemos a volar. Va a ser espectacular.